de luz aí? Está aí o nada, está aí, mira, aí. Digo ser necesitada. No, no. Ben, boa tarde. Bueno, boa tarde a todos. En que climatolóxicamente, menudo día. Bueno, menudo día, menudo mes, menuda tempada. Ben, antes de nada, como primeiro punto do día, a ratificación se procede da ausencia da sesión. Eu vou a ler tal cual está para aprobala, ainda que todos sabemos xa porque tratamos no pleno que tivemos hai 2 días. Estábamos de acordo. De xeito ordinario, as sesións de órganos colexiados deben ser convocadas con antelación mínima de 2 días hábiles entre a data de convocatoria e o día da celebración da sesión de que se trata. Non obstante, poderase celebrar sesións con carácter urxente sen respetar esa antelación na convocatoria, cando existen razóns debidamente motivadas de ausencia que así o aconsellen, requeríndose que o pleno do ente local ratifique esa ausencia de convocatoria e sesión por maioría simple. As razóns que motivan a urxencia na convocatoria da sesión son as seguintes. A data máxima para a aprobación da participación do Concello de Lousame no POS-Plus 2020. A data máxima para solicitar a participación do Concello de Lousame no POS-Plus 2020 da Diputación Provincial remata o xoves 19 de 12 de 2019 ás 14 horas. A documentación debe ser presentada a través da plataforma Subtel habilitada pola Diputación. O Concello de Lousame, dentro da chega 2019 do POS 2020, corresponde un importe de 43.397,91 euros. Pero esta cantidade hai que destinar obrigatoriamente unha parte para atender aquelas facturas pendentes de pagamento e con entrada anterior ao 30 de 6 de 2019. Consultando o rexistro de facturas, comprobouse que existían documentos justificativos de gasto que se topaban nesa situación, isto é, pendentes de pagamento, e, polo tanto, minorarían a chega 2019. Sen embargo, era posible dotar o crédito mediante a aprobación dunha modificación orzamentaria e, polo tanto, non existía necesidade de incluir esas facturas para ser financiadas con cargo POS-Plus 2020, pago de proveedores. Xa que esta última opción ten dúas consecuencias negativas desta capacidade de investimento ao Concello e implica retrasar moitísimo o pagamento desas facturas. Xa que o plan provincial sabedes que só é chegar a resolución a principios de maio. Con este motivo, habilitouse o crédito no cargo a modificación de crédito 46/2019 de competencia da alcaldía. As bases reguladoras do POS-Plus 2020 para poder excluir esas facturas da chega 2019 non exixe que estean aprobadas, senón que estean pagadas. Por esta circunstancia, foi preciso aprobar as facturas incluídas dentro do REC 10 de 2019 e proceder ao seu pagamento con carácter previo á aprobación da participación do Concello no POS. O luns 16, ás 20:30, tivo lugar unha sesión plenaria extraordinaria e urxente para aprobar ese REC 10 de 2019 relativos ás facturas antes mencionadas. O martes 17 tivo lugar o pagamento das facturas incluídas no REC antes mencionado e agora é preciso que o pleno corporativo proceda á aprobación da súa participación no POS para